Radio Click, a Europa que namora. As cantareiras coas voces do ceo, co pandeiro traen o mundo inteiro, ennotecido os fíos de sempre, reinventan o vello, fan o presente. Bos días, benvidos e benvidas a Radio Click, a contar e cantar. Eu son María José Nieto, a coordinadora da Radio na Biblio deste instituto, e hoxe temos con nós a Natalia Val, a profesora de deseño do noso centro. Bos días, Natalia, que tal? Moi ben, bos días. Natalia, o teu alumnado de deseño de segundo de BAC realizou 2 proxectos neste instituto dentro do noso programa de Radio Click. Un deles o presentaron eles, que era o dos símbolos celtas, verdade? Sí. E o segundo, poderías falarnos un pouquiño do que fixeron, como surxiu a idea? Pois no segundo proxecto tratábase de, a través da danza galega e os traxes tradicionais da danza galega, pois se trataba de modernizalos e volvelos como máis actuales, non? Entón, tanto tiñan que facer por unha banda unha modernización do traxe regional da danza galega e por outra banda tiñan que facer como influenciándose no traxe regional galego roupa urbana para levar no día a día. Entón, pois, bueno, colleron pequenos elementos moi típicos do traxe regional e aplicáronos á súa roupa que usan todos os días. Moi ben, que interesante. Onde podemos ver o que fixeron? Pois vaise facer unha exposición e tamén, creo, na web ou no blog de Radio Click, verdade? Sí. Vale, sí. moi ben, pois eu teño moitas ganas de vela. Invítovos a todos, queridos ointes, a acercarvos ao Selmirezum para ver as 2 exposicións do alumnado de deseño, que é fabulosa. E esperamos que vos guste. Sí, seguro que sí. Pois nada, grazas por todo, Natalia, grazas por vir. Nada, un placer. Vémonos a semana que ven noutro programa. Deica logo. Deica logo. Bailemos xuntos.